O BNG da Pobra saiu esta mañá á rúa coincidindo coa celebración do mercado ambulante para informar a veciñanza sobre a presentación de alegacións ao proxecto da planta de celulosa que Altri pretende instalar en Palas de Rei. Xa fixemos o sábado 5, fixemos xa un acto informativo onde xente da plataforma de Santixo e da Dega vai informar a veciñanza de todos os presuicios que supoñen para o noso país a instalación desa macrocelulosa e hoxe nós estamos aquí para informar a xente que hai un período de alegacións que nós como cidadáns podemos presentar unha alegación para decir que ese proxecto é moi perxudicial e que hai que paralizar para o noso país. Os nacionalistas explican que a comarca do Barbanza está directamente afectada, posto que o abastecemento da auga depende da captación do río Ulla que abastece a Bisbarra. Decirlle á cidadanía, a veciñanza da Pobra, que non pensemos que Palas de Reis queda moi lonxe e que isto non é un proxecto que nos afecta, porque si nos afecta directamente, sobre todo no que era a captación de auga, esta macrocelulosa vai captar 46 millóns de litros diarios de auga do que do Ulla e despois vai a devolver ao redor de 30.000 litros. E iso claro que nos afecta a nós, afecta ao sector productivo que pode ser ao sector pesqueiro e marisqueiro, pero tamén nos afecta como cidadáns porque temos que lembrar que nós bebemos desa auga. Os interesados en presentar alegacións poden facelo no rexistro do Concello ata o 17 de abril.